Enredos patrocina este espacio. Amigas e amigos, benvidos unha semana máis ao Xornal Escolar. O Colexio Irmáns Villar participa este ano no programa 21 días co galego e máis, no que fixeron un montón de vídeos sobre diferentes cousas e curiosidades da cultura e a lingua galegas. Estes son algúns deles. Durante moitos anos, especialmente entre finais do século XIX e parte do século XX, moitos galegos tiveron que marchar da súa terra para buscar unha vida mellor. A isto chamámoslle emigración. Hoxe trataremos de comprender que representou este fenómeno na nosa comunidade autónoma ao longo do tempo e como é na actualidade. Por que emigraban os galegos? As razóns máis habituais eran: non había traballo suficiente nin no campo nin nas vilas. Os salarios eran moi baixos e as familias tiñan dificultades para vivir. A pobreza era grande en moitas zonas rurais. Moitas persoas querían axudar as súas familias enviando cartos dende fora. Outras marchaban para reunirse cos seus familiares que xa vivían noutros países. Os destinos máis frecuentes eran Cuba, sobre todo na segunda metade do século XIX, ata pouco despois da independencia da illa, no 1898. Proba disto son as abundantes casas indianas que se atopan na costa norte de Galicia, por exemplo, na Mariña Lucense. Venezuela, Brasil, México e Argentina foron destinos frecuentes durante a primeira metade do século XX, sobre todo tras a finalización da Guerra Civil Española, neses anos coñecidos como os anos da fame. Nesas latitudes, os galegos chegaron a amasar grandes fortunas e ocupar postos de relevancia social e política. Máis tarde, a partir dos anos 60, Suiza, Alemaña e Francia foron os destinos escollidos polos emigrantes galegos. Dentro do propio país serían Euskadi, Barcelona e Madrid os que acollerían a meirade parte dos emigrantes dentro de España. A emigración era unha mestura de sentimentos: tristeza por deixar a familia, medo ao descoñecido, esperanza de atopar unha vida mellor e orgullo por poder axudar a familia enviando cartos. Moitas persoas que nunca poideron volver e seguen guardando Galicia no corazón. Temos hoxe con nós a varias persoas emigrantes que compartirán as súas vivenzas. Como te chamas e de onde es? Chámome Iria e son de Avión. Por que decidiches emigrar? No meu caso, na miña aldea non había posibilidade de prosperar. As condicións de vida eran moi precarias, o alimento escaso e traballo moi duro e pouco rendible. A iso sumarlle que éramos moitos irmáns e que non había recursos para todos. Que destino elixiches e por qué? Eu marchei a México porque na miña zona eran xa moitos os que escolleran aquel lugar. Así que chamábamos uns polos outros, servíndonos de axuda e guía ao chegarmos ao destino. Falamos agora con Uxía, emigrante en Argentina. Como foi a viaxe? Foi longa e dura. Pasei moitos días en barco e tiña medo, pero tamén ilusión polo que me esperaba. Ten en conta que marchábamos cara ao descoñecido, cun pequeno petate e coa incertidume de non saber se algún día poderíamos volver ver aos nosos seres queridos. Que o que máis botaches de menos de Galicia? Botei de menos a miña familia, a comida, a paisaxe e o mar. Galicia sempre vai comigo e a ilusión de voltar a casa nunca desaparece. Que lle dirías a alguén tamén que teña que emigrar? Que non perda esperanza, que leve sempre un recordo da súa terra, que non esqueza nunca de onde ven e que confíe en que pode construir un futuro mellor. Actualmente, Galicia converteuse nunha comunidade que recibe a emigrantes doutros países, fundamentalmente de orixe magrebí e Hispanoamérica, Venezuela, Colombia, Argentina, Cuba, aqueles países que
que nun momento de historia recibiron aos nosos antepasados e que agora, en moitos casos, mandan aos seus descendentes, coa procura das mesmas oportunidades que naquel momento motivaron o éxodo dos galegos. Hoxe temos con nós a varios compañeiros e compañeiras que veñen do outro lado do Atlántico. Como te chamas? Chámame Abraham. De que país procedes? Procedo de Venezuela. Tes coñecemento de algún antepasado galego na túa familia? Non teño ningún antepasado galego. Que motivou a túa familia a emigrar? Abandonamos o noso país pola situación e a falta de democracia e a situación económica. Hola, como te chamas? Chámome Valentina. E de que país procedes? Procedo de Venezuela. Por que a túa familia viu a Galicia? O meu país non está ben económicamente e a educación non é boa. Por iso fomos buscando unha vida mellor. Botas de menos a túa terra? A verdade é que sí. Como te chamas? Jesús. De que país procedes? De Venezuela. Botas de menos a Venezuela? Un pouco. Que o que máis botas de menos de Venezuela? Da comida. Agora estarán con nós dous compañeiros máis de Venezuela, Joaquín e Mía. Ola, eu son Mía e viña a Galicia con 7 anos. O que máis boto de menos de Venezuela é a comida e a auga quente na praia. O que máis me gusta de Galicia é a educación e a lingua. Ola, chámame Joaquín. Veño de Venezuela. Cheguei o ano pasado. O que máis boto de menos de Venezuela é a comida e a nosa cultura. O que máis gústame de Galicia é o colexio. Ola, chámame Dana. Eu xa nací aquí en Galicia. A miña familia sigue en contacto coa cultura de Colombia. Para rematar, queremos lembrar algo importante. A historia da inmigración galega non é só unha historia de marchas e de despedidas. É tamén unha historia de valentía, e de esperanza, e de persoas que, mesmo estando lonxe, nunca esqueceron a súa terra. Grazas a elas e a eles, Galicia espallou a súa cultura polo mundo. A lingua, a música, as tradicións e, sobre todo, o xeito de entender a vida. Hoxe, nós somos herdeiros desa historia e responsables tamén de mantela viva. Por eso, despois deste traballo, comprenderemos mellor que a inmigración forma parte do que somos. Axúdanos a valorar o que temos e a entender aquelas persoas que se achegan a Galicia na procura dun futuro mellor. Grazas por acompañarnos nesta viaxe para a memoria colectiva. O futuro construímolo entre todos co que hoxe aprendemos. Hasta sempre! E como te extraño cando non estás.
Nunha mañá de mercado, María saíu da súa casa e esqueceu o abrigo e mesmo a carteira. Ao chegar á praza, a súa amiga díxolle: «Aió, viñeches a fume de carozo!» Nunha partida de cartas, dous xogadores discutían sobre quen debía cortar e repartir. Outro xogador, para acabar coa discusión, dixo: «Veña, tanto ten Xan como Perillán». Unha rapaza estaba pasando un momento difícil. Perdera o traballo e sentíase desanimada. A súa avoa, con voz calma, díxolle: «Tranquila, nunca choveu que non escampara». Un día uns nenos querían cruzar o río saltando polas pedras. Uns ían caminando e outros saltando. Todos se mollaron e a avoa díxolles: «Se ides con sentidiño todo vai mellor». Nun mercado de ocasión, Luís quería mercar un coche usado por menos cartos do que costaba, aproveitando a amizade que tiña co dono. E este díxolle: «Amiguiño, sí, pero a vaquiña polo que vale». O sábado pasado, na casa de Lisa, estragouse o lavalouzas e non funcionaba a auga quente. Cando chegou o pai, díxolles que lle dera un golpe ao coche. Entón, a nai de Lisa botou as mans á cabeza e dixo: «Ala, outra vaca no millo». Nun taller, Pedro tentaba convencer o seu amigo de cambiar de idea sobre comprar unha leira. Falaba e falaba, e outro non cedía un chisco. Entón, un veciño que escoitaba díxolle: «Pedro, estás a mallar en ferro frío». Un grupo de alumnos discutía sobre presentar unha protesta ante a directora. Ninguén se atrevía e case todos dixeron: «Ui, eu non vou. Quen ten cu ten medo». Na casa da avoa Carmiña sempre había un tarro cheo de moedas que lle iban sobrando cando mercaba o pan. Un día que non puidera ir ao banco, foi ao tarro coller cartos para mercar un agasallo, porque o que garda sempre ten, dixo sorrindo. Nunha reunión familiar, Rosa quería facer todo ao mesmo tempo. Organizar a festa, facer a comida, preparar a roupa. O seu home díxole: «Tranquila, muller, cada cousa ao seu tempo e os nabos no San Martiño». Nunha reunión de amigos, algunos protestaban porque os políticos prometían moito, pero logo non cumprían nada. Entón, Pepa, con su riso irónico, dixo: «Mexan por nós e mai que decir que chove moito». Eloi estaba na festa cos amigos, pero tiña que coller o último bus para voltar á súa casa. Os seus amigos insistían para que se quedase, pero el dixo: «Marcho que teño que marchar». O meu tío Manuel sempre esquece algo ao saír da casa. Un día de choiva saeu sen paraugas e volveu á casa a por el. A súa muller o estaba agardando co paraugas na man. E Manuel, ao entrar na casa, dixo: «O que non ten cabeza ten pés». Nunha taberna, dous compañeros falan do abuso do seu xefe no traballo e de como un traballador logo de denuncialo conseguiu unha sentenza favorable. A todo porco lle chega o seu San Martiño. Na praza do pobo, Antón estaba falando cun amigo mentres intentaba mandar unha mensaxe co móbil. Equivocábase coas palabras e non entendía nin unha cousa nin a outra. O amigo díxolle: «Antón, cantar e asubiar non pode ser». Nunha reunión de veciños, un deles quixo convencer aos demais de que estaba ao día co pago das cotas. Moitos veciños dubidaron se era verdade ou non, pero o veciño do primeiro B dixo: «Non as pagaches, a mí non me metes os dedos nos ollos». Non dou feito.
Quen sementa ventos recolle tempestades. Está feito un farrapo. Nunca choveu que non escampara. Chove a cachón. Chove sobre o mollado. Mellor só que mal acompañado. Non hai mal que cena nos dure. Mais vale maña ca forza. Non dou unha a dereitas. Ten un seño do ben. Ter mala uva. O que non chora non mama. Non estou para gaitas. Astronauta. Bombeiro, bombeira. Bailarín e bailarina. Caixeiro, caixeira. Cantate. Carpinteiro, carpinteira. Dentista. Director, directora de orquesta. Electricista. Enfermeira, enfermeiro. Fontaneiro, fontaneira. Gandeira e gandeira. Humorista. Informática, informático. Libreira, libreiro. Mecánico, mecánica. Médica, médico. Navegante. Diseñador, diseñador. Oculista. Panadero, panadera. Peitador, peiteadora. Caixeiro e caixeira. Repartidora, repartidor. Socorrista, submarinista. Tatuador, tatuadora. Taxista. Agricultora, agricultor. Veterinario, veterinaria. Chinata. Ruifa. Zapateira, zapateiro. Se de súpeto un día o teu fillo non pode camiñar, non te asustes sen antes saber o que é a miosite aguda, que é o que pode estar padecendo e sobre o que nos falan esta semana na Escola de Familias. Hola queridos papis, hoy voy a hablar con vosotros de un tema que a mí me parece muy interesante, lo tuve en la consulta y entonces quiero un poco también que lo conozcáis. Porque es muy alarmante para los papás, porque de repente un buen día el niño se levanta y dice no puedo andar. Entonces el padre como que no puedes andar, no puedo andar, no me puedo poner de pie y entonces bueno, pues realmente asusta mucho a los padres. Entonces, ¿cómo se llama? Se llama miositis aguda y es alarmante por ese mismo proceso que os digo, que el niño llora, llora, llora y que no se puede ni poner de pie. Entonces, ¿qué es la miositis? La miositis es una inflamación de la pantorrilla, ¿vale? De los gemelos. Entonces es una inflamación importante, hay una degradación muscular, entonces el dolor es muy intenso, el dolor que presenta el niño es muy intenso, normalmente se echa las manos a la rodilla, me duele mucho, me duele mucho. Cuando la madre lo quiere incorporar a veces no se quiere ni mover, por supuesto si lo quiere poner de pie dice que le duele mucho, que no se puede poner de pie. Si no es tan intenso y se ponen de pie, pues suelen andar en puntillas porque el dolor como es muy intenso, pues
de puntillas lo llevan como un poquito mejor, como no apoyan todo el pie, no les duele tanto, o aumentan la base de sustentación, porque andan, les cuesta mucho andar, entonces aumenta mucho la base de sustentación. ¿Y cuál es la causa? La causa de esta inflamación muscular de las piernas. Pues la causa es, normalmente los niños suelen tener un proceso vírico, como la semana anterior. Normalmente suele ser un virus respiratorio, que es el virus de la gripe, el influenza, puede ser la influenza B o puede ser la influenza A. Esos son los más frecuentes. Entonces, después de un proceso vírico, a la semana, los niños suelen presentar este caso. Bueno, no siempre, no todos, evidentemente. Otras veces, otros autores hablan de que pueden ser otros virus, no solo el virus de la influenza, y aparte del niño tener síntomas respiratorios, otros niños también pueden tener síntomas digestivos. El proceso en sí es alarmante, los padres acuden al pediatra, el pediatra cuando los ve los diagnostica de una miositis aguda viral, pide una analítica. La analítica lo que pedimos es una enzima muscular, que en este caso hay medio altísima, suele ser, que es la CPK, da muy alta, en este caso medio exageradamente alta, pero bueno, la recuperación luego del niño es buena. Las transaminasas, que son las enzimas hepáticas, también suelen estar altas, los leucocitos suelen estar bajos, suele haber una leucopenia, neutropenia, entonces esas alteraciones son muy típicas estas. Como dije antes, es vírica, es benigna, es transitoria, la evolución es muy buena, cura en 2 o 3 días, el niño suele estar bien, si no como mucho en 7 o 10 días, sería excepcional que tardase más de 10 días, como 15 o así, ya son casos excepcionales. También es excepcional que tengan complicaciones. La complicación, bueno, pues ya sería una degradación muscular muy importante, afectaría muchas veces a los riñones y entonces, bueno, ya es un caso como muy grave y eso sí que es excepcional. Lo normal es que sea una miositis aguda viral, que se resuelva en 2 o 3 días, benigna y transitoria. ¿Y cómo se debe tratar? Pues los niños tienen que hacer reposo, se dan analgésicos para el dolor, analgésicos que tengan antiinflamatorios y después el niño que esté muy hidratado y tranquilo. Y esperar a que se resuelva y esperar a la analítica que venga y que se confirme el cuadro pues, de miositis aguda, benigna y viral. Así que si un día os pasa que el niño le pasa esto, pues no os alarméis, llevarlos al pediatra y él os lo explicará, ¿vale? Hasta otro día. Pois ata aquí chegamos no xornal escolar desta semana. Voltamos dentro de moi pouquiños días para seguir compartindo con vos a diversión deste curso. Lembrade que podedes enviarnos os vídeos das actividades que fagades nos vosos colexios ao enderezo xornalescolar@telemiño.com. Aquí vos agardamos. Chao!